Lousame traballa na mellora do servizo de saneamento e depuración de augas residuais. Ampliarase cun investimento de 1,1 millóns de euros para dotar deste servizo a diferentes núcleos do municipio. Un dos proxectos nos que sempre se está a traballar dentro do Concello de Lousame é na rede de saneamento e depuración. Un dos últimos tramos nos que se quere incorporar este servizo é na parroquia de San Xoán de Lousame e daría cobertura aos veciños de núcleos como a Silva, Berrimes ou Devesa, proxecto no que se investirá 1,1 millóns de euros. O convenio está así firmado, foi a pleno as aportacións que temos que facer cada ano e sí que falas ben da cifra en total, unha parte aporta a Consellería que son 700 e pico mil e o resto o vai a aportar ao Concello en varias anualidades. Queríamos empezar este ano, claro que queríamos, pero sabedes que hubo cambio, que hubo eleccións, que hubo reordenación das consellerías e todo eso, pois perdeuse aí un tempo que, a ver, que é normal que pase. Villaverde sinala que están pendentes de que comece a actuación. Pero hai que facer, é un traballo que vai a tardar, porque tens que facer a explanación, colocación para a depuradora, logo hai un bombeo que dará servicio á parte de Berrimes que está sin el, porque hai unha parte de Berrimes que xa o ten, pero outro que por niveles non o daba, entón vai a ir a esa depuradora e farase hacia o Colexo da Silva, hacia todas as instalacións deportivas que hai, arredor do centro educativo, como pode ser a piscina, como pode ser o xinasio, como pode ser os vestiarios que se van a facer no campo de fútbol. Instalacións que na actualidade contan con fosas sépticas e que pasarían a estar conectadas á rede de saneamento. E desar tamén a posibilidade de que se poidan conectar outros núcleos de poboación próximos. A mí gústame dicirlles sempre a verdade, non? Eso é a instalación máis costosa. Unha depuradora grande, o bombeo para outra parte e a instalación principal, vale? Logo dai hai que ramificar. Eso se fará a continuación, pero se non temos a donde levalo, é inútil facelo e taponalo, que quede aí sin ter a donde ir. E saneamento é un tema, todos os anos invertimos un montón, porque hai averías, limpeza continua das reixas de desbaste. En mantemento, a alcaldesa de Lousame apunta que hai certas depuradoras do municipio que teñen a súa capacidade ao límite. E que vamos ter que acometer, cambiar o que é a depuradora, a instalación está ben, cambiala antes de facer outro mellor en outro sitio. Teremos que meterlas nun plan, teremos que con fondos propios, eso vai a ir no orzamento do ano que ven, pero hai que facelo. Unha delas que xa cambiamos a de Marracín, ora que hai que cambiar, sustituíla por unha de maior capacidade, a que está aquí en Porto Bravo. E reitera o traballo diario que hai detrás da instalación do saneamento en Lousame. Que se van facendo actuacións constantes, cambios de tuberías, limpeza, sustitución de pezas, desbroces, a inspección ven cada 3 meses está aquí, o sea, tens que ter as cousas ben, se non tes sancións. E procuramos facelo o mellor posible. O público tampouco estaba conectado, vai a ir a esta depuradora que estábamos falando antes. E aí hai 300 nenos, máis de 300 nenos, e con comedor, que os nenos están ali todo o día e todo eso xenera verquidos á rede.